Muy boa, pero barata non é. Por que non pagaste co esas moedas falsas que tes? Non son moedas falsas, son criptomoedas. A economía do futuro. Trapalladas. Ou non, acabo de comprender das moedas esas. As criptomoedas son moedas digitais descentralizadas. É dicir, que non dependen de ningún goberno nin banco central. Descentralizadas? Iso non é perigoso? Non, espera. As criptomoedas baseanse na tecnoloxía blockchain, unha gran base de datos pública onde se registran todas as transaccións de maneira transparente e segura. Transparente e segura en internet. Que si, a tecnoloxía blockchain verifica todas as transaccións, entonces é case imposible de hackear. Non sei, algunha desvantaxe terá. A ver, que o ser descentralizadas, pois suben e baixan de prezo moi rápido. Claro, son volátiles. Pero son moitas máis as vantaxes. Velocidade das transaccións, comisións baixas, maior control sobre os teus fondos, non hai intermediarios... Vale, vale, xa me convenciches. Imos ou que? Diremos. Pagas ti, non? Vai ser que non.